Está chegando, ven desde a mañá que estuvo en Andaluz o avión, saliu de Madrid fai xa unhas horas, está chegando en menos todos vos que estades aquí. Porque este país está moi... Polas que desgraciadamente cada día temos aínda unha noticia máis negativa. Mal. E ademais tardaron en reaccionar. Nesta campaña o seu programa electoral destos 4 anos. Imaginádemos, estábamos na Champions League da economía. Despois que había brotes verdes. Despois que cando chegaba o mes a legislatura certamente ocultando a crise. E o máis grave. Queridos amigos, veño de Andalucía e de Cataluña. Teño que decirvos que o que vin ali, polas rúas, polos povos, polas cidades, é exactamente o mesmo que vexo en Lugo, que vexo en Ourense, en Pontevedra, na Coruña, que vexo en Sarria. Todos, creo que todos e cada un dos lugares de España, en todos os lugares estamos de acordo. É preciso un cambio. Un cambio para toda España. Un cambio como pasou en Sarria, en maio. Un cambio como pasou en Galicia, fai 2 anos e medio. Un cambio, queridos amigos, porque en todos os sitios, pero especialmente en Cataluña e en Andalucía, están mal, moi mal.